Luz verde á construción de 2.000 novas vivendas públicas en Vigo. O novo barrio residencial está en Lavadores, na zona do Ofimático. A Xunta aprobou este proxecto como de interese autonómico para axilizar a urbanización do solo no que se van levantar estes pisos. O Europarlamento suspende o acordo comercial cos Estados Unidos. Demandalle a Donald Trump que aclare o arancel global do 15% que anunciou na fin de semana e que en teoría comeza a aplicar mañá mesmo. No aniversario de Rosalía de Castro volvemos probar o caldo de Gloria. Trátase dun caldo humilde inspirado no poema Miña casiña meu lar, que Rosalía elabora con unto, berzas e sal. Unha receita que segue sendo contemporánea e que podemos acompañar co bolo do pote, a base de fariña, unto derretido e auga do caldo. Boas noites. Aprobado o plan para construir un novo barrio residencial en Vigo, na zona de Lavadores. A Xunta acaba de declarar o proxecto de interese autonómico para axilizar os prazos. Gloria. Sí, en Vigo vanse levantar 2.000 novas vivendas e case o 100% delas van ser protegidas. Ademais da promoción propia de vivenda pública, a Xunta tamén prioriza habilitar máis solo residencial no que se poidan construir pisos, como este caso de Vigo. O obxectivo é chegar aos 25.000 en toda Galicia e que deles 20.000 sexan protegidos. Vigo é a cidade galega con máis demandantes de vivenda, por iso é ali onde a Xunta ten en marcha 2 dos 12 chamados proxectos de interese autonómico para habilitar solo residencial. Somos a única comunidade autónoma que o está a facer. Unha estrategia que nos permite tomar a iniciativa dende a Xunta de Galicia, nos permite agilizar trámites, desburocratizar, tramitar pola vía de urxencia, que o que a situación o precisa. Paralela ao obxectivo de duplicar o parque de vivenda pública, esta iniciativa busca facilitarlles terreos para que cooperativistas e promotores construyan 20.000 vivendas protegidas e ata 5.000 vivendas de precio libre. Neste caso de Vigo, a Xunta investirá 22 millóns de euros na urbanización dun novo barrio residencial na zona de Lavadores. 2.000 vivendas e o que facemos para axilizar prazos o máximo posible é traballar conjuntamente na xestión das obras de urbanización dos terreos, aparte de toda a tramitación administrativa. O Goberno galego tamén aprobou unha nova convocatoria das axudas de ata 16.000 euros para que os propietarios de pisos baleiros fagan melloras para poñelos en alugueiro. 45 anos despois, o Goberno vai desclasificar os documentos do golpe de Estado do 23F. Comunicou nesta mesma mañá Pedro Sánchez un anuncio que non convence nin os aliados nin a oposición. A memoria non pode estar baixo chave, así anunciaba Pedro Sánchez a desclasificación cunha mensaxe en redes e un vídeo do escritor Javier Cercas, autor do libro Anatomía de un instante sobre o 23F. Desclasifique todo lo que haya. E chega cando se cumpren 45 anos do intento de golpe. Merecemos saber qué ocurrió para prevenir aquellos comportamientos que puedan amenazar la democracia. Xa era hora, di a maioría de socios. Es una buena noticia y es una noticia insuficiente también. Insuficiente porque o que reclaman é unha nova lei de segredos oficiais que sustitúa a vixente, que é do franquismo. No puede irse haciendo por trozos para buscar titulares. O mesmo demanda o PNV, o partido que con máis insistencia ven reclamando unha nova lei. Cuente en que esta legislatura vamos a modificar la ley de secretos oficiales. Sánchez prometeullo a Aitor Esteban no seu último día no Congreso, pero certo é que a súa tramitación está encallada. Por iso, os socios como Esquerra dubidan do anuncio deste luns. Creo que Sánchez se vuelve a sacar de la chistera un tema para tapar sus problemas de gestión y de liderazgo. Tamén o PP cree que se trata dunha cortina de fume. Igual dentro de 45 años nos enteramos de lo que ocurrió en el apagón. Os documentos desclasificados do 23F colgaránse na web da Moncloa a partir deste mércores. A Dirección Nacional do Partido Popular decide implicarse nas negociacións con Vox en Extremadura e en Aragón. En Xénova fixaron as bases das conversas postelectorais nun documento de 10 puntos, entre os que destacan a coherencia programática en toda España, a proporcionalidade electoral e garantías de aprobación de 4 presupostos. Santiago Abascal afirma que as negociacións faránse sobre políticas e non sobre cargos. Nosotros no vamos a avanzar nada en esa negociación hasta que no esté claro que hay un programa de gobierno compartido. Ese resultado y, por tanto, los ciudadanos exigen al Partido Popular y a Vox que nos entendamos en un acuerdo que tiene que ser coherente y proporcional.
coherente y proporcional con los resultados electorales. Eso es lo que estamos trabajando y, por supuesto, la dirección del Partido Popular a nivel nacional también. 4 asociacións de vítimas da Dina de Valencia compareceron hoxe na Comisión de Investigación das Cortes Valencianas, máis dun ano despois da súa constitución. Todas coincidiron en que os avisos chegaron demasiado tarde e que esa falta de información agravou as consecuencias da emerxencia. Os portavoces das vítimas, que seguirán mañá comparecendo, exixiron protocolos para afrontar situacións similares no futuro e reclamaron responsabilidades. O sindicato Jupol, o maioritario na Policía Nacional, pide a dimisión do ministro do Interior pola súa xestión do caso do director adxunto operativo, denunciado por agresión sexual a unha subordinada. Segundo apuntan hoxe varios medios, unha segunda axente contactou co abogado da vítima para dicirlle que ela tamén sufriu un episodio semellante. O caso Dao crece. O abogado da muller que denunciou o exdirector adxunto da policía di que outra axente puido sufrir unha agresión sexual semellante. Xa contactou con él. Se ha puesto en contacto conmigo una segunda víctima, ya no solo de la cúpula, sino de este mismo Dao, que por supuesto yo voy a estar a su disposición para escucharla, ayudarla. O sindicato maioritario na policía pide a dimisión do ministro. Marlaska tivo este luns só un acto sen declaracións. Tiene que haber un cambio en la cúpula policial, empezando por el ministro del Interior y acabando por el director general de la policía. Tamén o PP exixe a dimisión de Marlaska. O PSOE compara o caso coa denuncia de acoso ao alcalde popular de Móstoles. ¿Por qué puede continuar como ministro con esta catarata diaria de casos que erosionan su ministerio? Al Partido Popular le decimos al señor Feijóo que aplique la misma contundencia que reclama a los demás. Por nuestra parte, el ministro lo conoció el martes. Si antes lo sabía, lo ignoró. Desde luego, por nosotros no fue e hicimos todo lo posible para que nadie, incluido el ministro, se enterara. O abogado da muller exixe que o xulgado garde a máxima reserva sobre as probas que entregaron e tamén que sexa a Garda Civil a que as examine. Di que temen inxerencias da cúpula da Policía Nacional. Dimite o alcalde socialista de La Algaba, en Sevilla, tras ser denunciado por acoso sexual a un menor. Diego Manuel Agüera di que deixa o cargo temporalmente para defenderse. Na denuncia, acúsase o rexedor de ser un depredador sexual e reclámase unha orde de afastamento que lle impida achegarse ao mozo, o que levaría acosando meses. Primeiro presentouse unha denuncia anónima na canle interna do PSOE e despois ante a Garda Civil. A Audiencia Provincial de Madrid anula a decisión de que un xurado popular xulgue a Begoña Gómez. Considera que o xuíz Peinado non argumentou suficientemente a resolución. A muller do presidente do goberno está sendo investigada polos presuntos delitos de malversación, tráfico de influencias e corrupción nos negocios. Máis asuntos deste día. O Parlamento Europeo conxela ata novo aviso o acordo comercial que a Unión Europea e os Estados Unidos asinaran no verán, unha decisión que chega despois de que o venres o presidente Trump anunciase novas taxas globais. María Calvo, Bruxelas. Sí, un caos arancelario que non fai máis que espertar a incerteza no bloque comunitario. A Eurocámara tiña previsto votar mañá o acordo comercial que asinaran no verán cos Estados Unidos para avanzar na súa ratificación, pero esta mesma tarde os eurodeputados decidiron paralizar o proceso ata que Washington aclare que supón esta nova situación. Dende Bruxelas piden explicacións ao goberno estadounidense, claridade e certeza xurídica. A Unión Europea quere saber se Trump vai seguir cumprindo a súa parte do trato ou se os aranceis do 15% que anunciou esta fin de semana modifican o pactado. O liberal progresista Rob Jetten convértese no primeiro ministro máis novo da historia dos Países Baixos. Chega ao poder como símbolo dunha Europa liberal e inclusiva. Rob Jetten, que tomou posesión ante o rei Guillerme, deberá gobernar un país políticamente fragmentado. Definido como un político ríxido nos debates e que evita os extremos, cualificou a Donald Trump de criminal e misóxino. México amenceu este martes con máis tranquilidade tras a vaga de violencia desatada pola morte do líder do cártel Jalisco Nueva Generación. A presidenta do país, Claudia Sheinbaum, salientou a cooperación cos Estados Unidos nunha operación que acabou cun dos criminais máis buscados do mundo. Nos disturbios posteriores morreron 25 militares e 30 membros do cártel. Cidade de México amenceu este luns coa tensión de quen teme o que poida traer a xornada. Vengo con algo de
miedo y temor porque pues no sabemos cómo nos va a llegar o cómo va a tener un impacto aquí en la capital. Pero a presidenta mexicana lanzaba unha mensaxe de calma. Entonces pueden estar tranquilos de que se está resguardando la paz, la seguridad y la normalidad en el país. A véspera foi unha das xornadas máis violentas dos últimos tempos en México, despois dunha operación contra o cártel Jalisco Nueva Generación que acabou coa morte do seu líder, unha trintena dos seus homes e varios militares. Perdieron la vida 25 elementos de la Guardia Nacional, un custodio y uno de la Fiscalía General del Estado. 16 estados do país sufriron a represalia do narco. Los grupos de la delincuencia organizada acaban de entrar. Incluído o aeroporto de Guadalaxara, rexistráronse unha trintena de enfrontamentos coas forzas de seguridade, queimas de vehículos, supermercados e gasolineiras. Mira, ahorita toda la gente estamos asustados. Nadie queremos salir. Ahorita casi nada más para lo más necesario. Nemesio Rubén Oseguera, alias Omencho, era un dos delincuentes máis perigosos do mundo. Os Estados Unidos ofrecían 15 millóns de dólares polo líder do cártel Jalisco Nueva Generación, un dos principais responsables da entrada de fentanilo no veciño do norte. Fixémonos agora no traballo tan delicado que fan os negociadores da Garda Civil para resolver situacións complicadas sen que haxa violencia. Viámolo, por exemplo, hai días cando unha persoa armada se atrincherou nunha vivenda de Gondomar. Nesta casa de Gondomar tivo a súa última intervención fronte a un home atrincheirado cunha arma despois de disparar a unha veciña e sen nada que perder. Foron precisas 4 horas de conversa. Esa persona me manifestó varias veces que nadie le escuchaba, que solo quería ser escuchada, que tenía problemas con las autoridades, con los vecinos y que nadie se había parado a preguntarle pues, qué le pasaba. As claves son pura filosofía de vida, válidas tamén para unha conversa cun amigo. Tener paciencia, tiene que tener empatía, tiene que saber escuchar, tiene que no juzgar y de ahí a crear un clima de confianza para poder luego abordar el tema, pues, entregarse el arma. Empatía, confianza e ganchos. Ganchos que son para intentar mantener conversaciones. En Gondomar pues le gustaban mucho las plantas, entonces bueno, yo hubo un momento que le pude hablar de jardinería. Eso hace que se relaje la persona, se crea un clima de confianza. O negociador actúa en situacións duras a nivel laboral, pero tamén persoal. En Baiona, a poucos metros e segundos dun suicidio, pasou medo. Yo llegué allí, la persona ya no quería hablar con nadie, que salto, conmigo tampoco quería hablar, lo vi muy cerca del borde, le vi sudando con muchos nervios y trabajar sabiendo que en cualquier momento pues se te va a quedar un recuerdo, una persona salta al vacío y se queda ahí en la carretera. Esa voz calmada, a personalidade tranquila axudan no éxito. As 4 actuacións que fixo en Galicia resolveronse polas boas, sen uso da forza, cun suspiro de alivio e co abrazo de quen se regala unha segunda oportunidade. A autoestrada entre Santiago e Ourense está cortada ao tráfico por mor dunhas obras e a circulación queda desviada agora pola Estrada Nacional, Demetrio. Sí, este desvío vai se prolongar toda esta semana ata o próximo venres a 1 do mediodía. Todo ese tráfico que circula pola autoestrada sentido Ourense desviarase á altura de Maside e ten que circular por a Nacional 541. Unhas obras que se retoman despois de que en meses atrás tamén se levaran a cabo cortes puntuais para continuar con estas obras. Unhas tarefas que, segundo explica a propia Xunta de Galicia nunha nota informativa, trátase de un programa de inspección das estradas para garantir a seguridade viaria e ao mesmo tempo para alongar a vida útil das infraestruturas. Grazas, Demetrio. E seguimos falando das nosas vías porque a Xunta vai investir 12 millóns de euros para construir a rolda suroeste de Ordes. A circunvalación, cunha lonxitude aproximada de 2 kilómetros, busca reducir o tráfico pesado no centro da vila. Melloraranse os accesos ao Instituto Maruxa Mallo, o tanatorio ou o Punto Limpo. O proxecto prevé tamén unha construción dunha senda peatonil e ciclista co obxectivo de fomentar unha mobilidade máis sostible e segura na zona. As sucesivas borrascas provocaron máis de 1000 incidencias nas estradas autonómicas galegas. A Xunta confirma que están todas reparadas agás os desprendementos nas vías do Morrazo e do Valmiñor, que están en obras. Alfonso Rueda destaca o investimento que destinan á conservación da rede viaria, que supera este ano os 71 millóns fronte ao que fai o Goberno nas da súa competencia. Todo o contrario, o que estamos vendo en infraestructuras estatais de moitísimo tráfico e de moitísima importancia estratégica. As estradas que nos conectan coa meseta as autovías que están en un estado tan deplorable que hai carrís directamente inutilizados, levan moitísimos días, semanas,
algúns meses. E falando dos efectos de tanta chuvia, queremos compartir con vostedes unha fermosa imaxe que nos deixa a fervenza da Feixa no río Albedosa. Loce así de vigorosa despois de tantísimas precipitacións. Está no concello de Redondela, na parroquia de Reboreda, un recuncho que ben merece unha parada agora que ademais o tempo acompaña. Para reducir o risco de inundacións polo rebordamento dos ríos, o Goberno galego vai investir 65 millóns de euros os próximos 5 anos en varias medidas para protexer a poboación. Farán obras para reforzar a seguridade na contorna dos ríos, traballos de limpeza e conservación de caudais e melloras nos sistemas de predicción e alertas. Máis asuntos deste luns. En Vigo investigan a morte dunha persoa que apareceu flotando na auga fronte ao Auditorio Mar de Vigo. De momento, poucos saben da súa procedencia, xa que ata o momento foi imposible levar a cabo a súa identificación. Un pescador, pouco antes das 5 da tarde, avisou a Policía Portuaria, que rapidamente deu aviso ao 112. No lugar despregouse un amplo dispositivo policial nunha zona onde aparecen amarrados moitos barcos de pesca de altura. O caso está en mans da Policía Nacional, que trasladou o corpo ata o Imelga, en Vigo, o Instituto de Medicina Legal, para realizarlle a autopsia. E faleceu un dos 4 feridos do incendio do xoves pasado en Ferrol, o mozo de 19 anos que estaba en estado crítico. A muller ferida no mesmo incendio continúa ingresada en estado grave, mentres que o menor permanece na UCI pediátrica con pronóstico reservado. O bombeiro, o que lle tiveron que amputar unha perna, pasou a planta e evoluciona favorablemente. Controlado o incendio que se desatou esta tarde nunha fábrica de produtos químicos no polígono industrial de Ventoxo, en Forcarei. Un operario sufriu queimaduras e tivo que ser evacuado en helicóptero ao complexo hospitalario da Coruña. O resto dos traballadores saíron ilesos. Os equipos de emerxencias permanecen na zona realizando tarefas de ventilación e prevención. Un accidente moi aparatoso deixa 2 feridos en Blimea, en Asturias. A imaxe do accidente é impactante. O coche esnafrouse contra unha casa e atravesou a parede. O accidente ocorreu a últimas horas deste domingo nunha zona de curvas que dá acceso á localidade asturiana de Blimea, próxima a Langreo. A conductora perdeu o control do vehículo e foi bater contra a fachada dunha casa. As 2 mulleres que viaxaban no coche puideron abandonalo polo seu propio pé. Salieron por la puerta de atrás y el coche aún funcionando, lo pudimos parar y nada, no pasó nada, gracias a Dios, porque el coche, como puedes ver, es de una letra ya antigua, no tiene airbag. Estaba funcionando, todo o aceite tirado en el suelo. As 2 mulleres sufriron feridas de escasa consideración que non precisaron hospitalización. A vivenda onde quedou encaixado o vehículo estaba baleira, polo que non hai máis persoas afectadas. Os danos materiais son importantes, xa que a metade do vehículo atravesou a fachada. A Garda Civil abriu unha investigación para esclarecer o ocorrido. Son impactantes tamén as imaxes que chegan dos Estados Unidos, de Nova York. Concretamente, o alcalde declarou o estado de emerxencia ante o peor temporal de neve da década. O transporte está suspendido, hai rúas co tráfico pechado, as clases foron canceladas e habilitáronse refuxios. A cidade está paralizada e illada, con previsión de acumulacións de medio metro de neve e refachos de vento de máis de 100 km por hora. O teletraballo gañou peso nos últimos anos. Tras a súa regulación, cada vez máis profesionais buscan alternativas ao illamento no fogar, trasladando a oficina, por exemplo, a unha cafetería. Espazos onde tomar un café o tempo que se mantén unha xuntanza virtual. Esta cafetería, situada a carón do Paseo Marítimo da Coruña, facilita o teletraballo. No tenemos mesas designadas, lo que sí, pues hay mesas grandes que a veces cuando, pues por ejemplo, un sábado que está esto a reventar, pues si no te importa colocarte una mesa de 2, pues ya está. Pero básicamente no hay ningún tipo de restricción ni nada. Integrado nun proxecto de sostibilidade ambiental, o local ofrece entre os seus servizos conexión gratuita á rede. Me gusta mucho estar aquí por la tranquilidad, por salir un poquito de casa y mirar el mar, mirar otra gente, por estar más en la sociedad. Es una cafetería diferente, donde tenemos una comunidad amplia y la gente pues viene a teletrabajar, otra gente viene a leer, otra gente viene a las limpiezas de playas, bueno, de todo. Realidade diferente é a cafetería do Ixía, un pequeno local no centro da cidade que tivo que limitar o uso do teletraballo. Uns carteliños nas mesas indican zona libre de traballo. Un sitio tan pequeno, con 3 mesas, pois ao final decidimos, non era tan rentable, decidimos pasar a xente que traballa co ordenador á zona da barra. Un xeito de facer compatible a actividade do negocio cunha clientela que gusta de teletraballar, pero fora da casa.
Os pombais, que antano eran símbolo de grandeza, hai xa anos que carecen de uso no rural, pero mantéñense como elementos arquitectónicos singulares. No concello lugués do Corgo están documentados máis dunha vintena de pombais que superan o século de vida. De pedra, de planta circular, cadrada, os pombais son unhas construccións tradicionais que perviven e falan doutros tempos, cando as pombas eran un símbolo de grandeza. Non todas as casas tiñan pombal, só aquelas casas máis grandes tiñan edificacións independentes para albergar as pombas. No concello lucense do Corgo consérvanse máis dunha vintena destas edificacións. É un pombal así de grandes dimensións, con moita altura, como podedes ver. No que, en canto á parte exterior, a parte de arriba está caleada, hai que pensar que en orixe todo estaba completamente caleado. Todos superan o século de vida, de aí a importancia de conservalos. Dentro do patrimonio material que ten Galicia e das construcións máis enlleiras, eu creo que á mesma altura que os cruceiros ou os hórreos, que son símbolos claros de Galicia no exterior, pois os pombais tamén deberan estar á mesma altura. Dende logo que é un patrimonio que deberamos cuidar e as administracións deberanse preocupar por axudar os propietarios. Caeron no desuso, pero son parte do legado cultural galego. Galicia celebra aínda o Día de Rosalía. Despois de múltiples actos para todo este 23 de febreiro, en Padrón, na Casa da Poeta, acaban de dedicarlle un concerto e a clásica degustación do caldo de gloria, símbolo rosaliano da épica dos humildes. Unha receita metida nun poema. Unha receita sacada dun poema. A receita do caldo de gloria é a receita dada por Rosalía nese poema maravilloso que é Miña casiña meu lar. Vin de Santiago a Padrón cun chover que era arrollar, descalciña de pé e de perna, sin comer nin almorzar. Para mí esta receita, máis que o feito de alimentarse en sí, é un acto de gobernanza, porque ela, co que tiña aí, co que tiña na súa terra, o que tiña na casa, fixo unha receta. Co pouco que ten na casa, ou nada que ten, consegue darnos todo. Eu coido que é unha receta absolutamente contemporánea, non máis de 3 ingredientes, o vegetal manda. Fixen un caldo de gloria que me soupo que la mar. Fixen un bolo do pote que era cousa de envidiar. Sobran os motivos para celebrar con alegría o Día de Rosalía. Con Rosalía naceu para Galicia toda unha esperanza. Toda unha esperanza. A 189 anos do seu nacemento, moi vivo o Día de Rosalía. Rosalía non é a única figura relevante para a nosa cultura que está de aniversario. José Otero Abeledo, Laxeiro, un dos renovadores da vanguarda artística galega. Van ver dous autorretratos que amosan moi ben a súa evolución. Vexan que distinta esta acuarela de 1930 a estoutro retrato de 20 anos máis tarde. Pasa de afirmarse a si mesmo nunha pintura moi definida a unha auténtica disolución. Apenas queda rastro dunha persoa nestas pinceladas. Máis obras, músicos cunha enorme forza plástica é moi recoñecible tamén no autor. Cencerrada, a seguinte, do ano 50, onde captura a esencia da tradición popular galega cun estilo expresionista e cheo de cor. E a máis tardía das que traemos hoxe, Señora Perditil, tamén expresionista, pero ven que xa ten moita influencia do cubismo. Descompón a cara da muller en dúas para poder amosar ao mesmo tempo en cada metade do rostro tenrura e patetismo. Unha figura única, a de Laxeiro, que teña unha feliz noite. Ata mañá.